Escoitade, escoitade, prestad atención. No castelo superoso, algo está a pasar. Chegaronme rumores de que a raíña acaban de apresar. En 1117, no cumio do Monte Landín, don Aura cae asediada, no xube sen poder sair. Por medio de varias pasaxes, por fin a raíña escapou, e despois dunha longa viaxe, por fin o rei alcanzou.